É unha empresa galega é pioneira no tratamento das fobias mediante un software diseñado para lentes de realidade virtual. Esta ferramenta estase a converter nunha alternativa máis para os profesionais da saúde mental. Permite aos usuarios enfrontarse aos seus medos dun xeito moi realista para vencelos gradualmente con máis control e seguridade. Vencer o medo a falar en público, ás alturas, a voar ou aos cans empregando a realidade virtual é posible grazas ao software deseñado por tres emprendedores galegos. Mediante o uso destas lentes, os usuarios poden enfrontarse a situacións que lles provocan estrés e ansiedade para tentar vencelas dun xeito gradual e seguro. Isto está pensado para que os psicólogos teñan que se aforren o paso de sair cos pacientes á rúa. Entón, os pacientes están nun entorno controlado, os pacientes, a súa vez, sintense máis seguros, saben que en calquer momento, se sacan as gafas, van a estar na consulta, non van a estar enfrentándose ao medo que teñen. O software que deseñamos fai que o propio psicólogo poida regular todos os parámetros dunha escena que podería ser real, en realidade virtual, e pode cambiar parámetros desde o número de persoas que hai no escenario, a iluminación. Por exemplo, na terapia do medo das alturas, empezan desde unha altura de un metro, poden ir subindo hasta 4, 5, sempre en función da ansiedade que este provocando o escenario. Esta ferramenta pioneira no mundo emprega a tecnoloxía máis avanzada, permite ao usuario unha inmersión total, un realismo que se traduce despois en efectividade. A inmersión que producen estas gafas é tal cual como se estuvese ali. Os impulsos bioquímicos son exactamente os mesmos, aceleras o pulso, sudoracións, etc. O cerebro do paciente pensa que está aí realmente, non encontra diferencia. En PsicoVR traballan en 25 escenarios diferentes para o tratamento de fobias, pero pretenden aplicar esta ferramenta virtual no tratamento de outras doenzas como autismo ou Alzheimer, coa filosofía de que a tecnoloxía pode axudar a mellorar a vida dos pacientes.